Pois son moitas as persoas que se achegan ata San Sadurniño só para probar o bacallau que preparan aquí no bar Casa Manolo. Son moitos os restaurantes, os lugares onde se pode xantar ben neste concello, cada un ca súa propia especialidade, pero nós imos aprender hoxe como prepara Manuel Muiño este bacallau que nos vai facer á plancha, non, Manuel? Moi bons días. Sí, facemos moito máis á plancha que a gallega tamén facemos algún, pero á plancha casi todo. É unha das cousas que máis lle gosta a xente que se achega ata aquí. Sí, é a cousa que máis vendemos aquí agora, o bacallau. Un bacallau de calidade, non é máis que velo? Sí, é un bacallau moi bon, un bacallau moi gordo, un bacallau blanquiño, esloncha moi ben, moi jugoso. A xente encántalle. E como temos que facer para prepararlo? Imagino que ten que estar xa moi ben desalgado, non? Pois, unha vez que está desalado, deixalo escorrer un pouco, e despois, tela plancha xa ben quente, Que como xa temos, que xa se nota que desprende... poñelo na plancha, ahora mesmo xa podemos Pois imos, cando queira, Manuel. unha prueba aquí. Imos facendo. Damos un pouco de aceite de oliva. O aceite tamén convén que sexa bon, claro. Para que non se nos apegue. Pillamos o bacallau. E ponse primeiro así, que a parte que non ten a pel para baixo. Abaixo. Por que? Porque entonces aí agora, eso non lle deixa ir jugo. Porque eso agora cría, se vai ver agora dentro dun momento, cría unha pelexa aí e xa non se lle vai nada. Queda ben xugoso, non? Exactamente. Non se seca. E despois vírase, porque esta agora vai criar aí como se fora unha codia. Queda dorado. Anacos vos estes, son de boa ración. Sí, estes sobre 600 gramos aproximadamente, algúns 550, outros 600, porque as caixas veñen de 25 kilos e ven dando 39 racións 40, non dá máis. Cun bacallau destes ou cun chuletón deses que vemos tamén por aí. Sí, un chuletón tamén facémoslo dun quilo, algunhas persoas ainda o piden máis, pero bueno, vai cortar a olla, pesa, sempre pasa do quilo. A cousa, pois, abundante. Eses son outros os pratos que caracterizan o seu local, non? Sí. O chuletón e que máis? O cordeiro tamén. O chuletón, o bacallau e o pulpo. O pulpo tamén temos un pulpo moi bon. E, bueno, despois, por encargas, si facemos máis cousas. Cordero, por exemplo, o forno e ameixas e todo o que encargan. Pero, bueno, o máis fuerte de todo é o bacallau. Despois, hai outras cousas, merluza, e, en fin, aquelas persoas que veñen que non poden comer sal ningún. Vamos lle dar agora a volta. Xa ves que como cría unha pelexa, entonces o jugo xa non se lle vai. Desde logo, así queda douradiño por fora e por dentro, non? Sí. E como fan para desalgalo? Porque ese sí que é un proceso do máis importante. O desal sí que xa vai por kilos de bacalao e litros de agua. Entonces se bota 25 kilos, pois levalle menos tempo que se bota 50. E iso xa vai por auga e tempo, e litros de auga e kilos de bacalao. Pero que hai que ir cambiando continuamente. Sí, o mellor de todo é movelo e cambiar unha vez ao día, non se lle pode deixar auga correndo, senón desláimase, porque hai xente ao mellor que ao mellor as mulleres na casa traen un bacalao para finiño para facer o quisto, e está correndo a auga, pero iso non se lle pode facer. O bacalao ten que estar tranquilo, a remollo aí, remexelo, e despois cambiar de auga todos os días, auga moi fría, porque non pode estar en auga que veña dunha traída que entonces descompónse. É delicado como o mellor pescado que hai, pero hai que terlo sempre en frío, a auga fría. E para unha persoa que o faga na casa, canto tempo antes o ten que poñer a... Nunha casa ainda é pior porque aquí leva moitísima auga, nunha casa botando nunha tina, ao mellor, aunque é pouco bacalao, pois levalle, eu non sei, pero terían que cambiarlle dúas veces a auga e telo polo menos 3 días unha folla destas, porque as follas
As caixas traen, normalmente agora están vindo de 4 follas, 25 kilos. Veñen sendo de 6 kilos e algo. Pero xa temos cortado algunha que ainda hai trallas ese cuadro que hai. Cortei 2 follas agora un ano, pesaron 28 kilos as dúas. Non se pasa, non? Hai que ter cuidado. Bueno, pois agora vámoslo poñer xa aquí, xa para servir para ir para a mesa. No leito das patacas que están cocidas, sen máis. Sí, as patacas cocidas. E agora ponemos aquí o bacalao. Este sería para 2 personas, normalmente, son 2 racións. Despois temos aquí a salsa, remexémola ben. Esta salsa que leva, Manuel? Que leva? A salsa xa leva aceite, daquel de virgen, deste de oliva, e leva vinagre deste que tes ali desta marca. O sea, cousas boas. E despois leva un pouquinho de perixil e tabasco. O que pasa aquí, claro, hai que aproximala porque allo non leva, non? non é fácil. Bueno, pois xa está. E dáselle así un toque e xa temos o prato. Xa temos o bacalao preparado para 2 personas. Servilo na mesa e máis nada, a ensalada. Servilo na mesa e a xente que sae toda chupando os dedos. E vostedes nas súas casas se queren tamén disfrutar un prato como este bacallau que nos preparou o Manuel, xa saben, agora é o momento no que teñen que tomar nota dos ingredientes. Manuel, xa temos o bacallau e eu xa non podo máis esperar para probalo, porque co arracendiño este que ven... Pois o bacallau vámoslo probar agora, que non hai problema ningún. Eu creo que vos ha de gustar, estou moi agradecido de vosotros por haber vido hasta aquí. Somos nós os que estamos porque nos deixara entrar na súa cociña por aprendernos a preparar isto. E cando queirades, pois... E convidamos a todos os galegos tamén. Exactamente. Xente de fora, que sei que ven xente de moi longe. Exactamente. Sí, sí que ven, sí. Ven incluso conocidos que hai de Coruña, de Ferrol, temos moitos clientes de Ferrol, de Cedeira, sí, sí. De toda a zona, e despois supoño que nas vacacións venen de Madrid de Madrid e de toda España, non? Sí, cando venen de vacacións sí que venen sempre, porque veñen uns familiares tran a outro, sí. E o que proba repite. Incluso algunhas veces levan algunhas racións para facer as súas festas. Cando se van aquel día para probalo, bueno, outros que están na casa. Sí, bueno. Pois moitísimas gracias, Manuel. Gracias a vosotros.